Nervios, moitos nervios e o ambiente que se respiraba a primeira hora no campus de Pontevedra, xa que nesta xornada un total de 1.125 estudantes de 29 centros de Pontevedra comezaban a antiga selectividade, o que actualmente se denomina como avaliación de bacharelato para o acceso á universidade. Pese aos nervios do comezo, o pasar o primeiro exame, parece que a cousa xa se tranquiliza. Casi vomitando, a verdade. Moi nerviosa. Sí, moi nerviosa. Había moitos nervos, pero a terminar o exame de historia moi ben porque me salió genial. Había nervios, o que pasa que co primeiro exame vaise todo. Unha vez que estás dentro da aula xa concéntraste nada. E xa quedache máis tranquilo, non? Claro, sí, con o primeiro exame xa quédate tranquilo. Sí. Moitos nervios, a verdade, non dormín moito e, intentando tranquilizarme. E unha vez que chegamos, máis tranquila, fixemos o primeiro exame. Sí, porque vime rodeada dos meus amigos e dixen, pois hai que facelo e a ver se sale ben. Tranquila. Había nervios, moitos. Sí, con nervios, pero despois de facer o primeiro exame xa máis tranquila. Pois é moito máis fácil do que parece porque todos vimos moi nerviosos, pero unha vez que faz o primeiro examen é moito máis fácil todo. E ao pasar o primeiro exame, os nervios quedaron ás portas, xa que para a maioría a cousa pintaba ben. Pois o exame de lengua foi, máis ou menos completiño, pero fácil. E o de historia tamén foi fácil. A mí resultoume o contrario que ela, a lengua foi bastante fácil, pero historia, non foi difícil, pero tiña máis complexidade. Pois sí, moi ben. Ademais, tocounos só o meu instituto nesa aula, entón a verdade é que estamos moi relaxados. Algúns van a estas probas a dalo todo, xa que precisan unha nota alta de corte. Outros, pola contra, van máis tranquilos, válelles con aprobar. Eu necesito pouca nota porque quero estudar Dereito, pero hai moita xente da clase que necesita notas moi altas. Pero eu estou máis tranquila porque tampouco dependo da nota tanto. Eu necesito nota de corte un pouco, sí. O sea, tive que estudar moito. Vimos a dalo todo a estas actividades. Un 9, máis ou menos, o sea, non moi alta, pero tampouco baixa. Bueno, pero vimos a dalo todo, non? A Sí, selectividade. claro. Que xa moitas horas Non sei o que quero facer, pero procuro sacar a máxima nota, a verdade. para poder elexir, non? Sí. Un 6,880 necesito. O sea que con aprobalo e pouco máis xa está. Hoxe foi a quenda das materias comúns, Historia, Lingua e Literatura, Galego e Inglés, e mañá, mércores e o xoves será a quenda para as específicas. A nós soamente nos queda desexarlles moita sorte e que o xoves poidan celebrar o seu fin de exames cun bo sabor de boca.